Esta mañá pechouse a rolda de encontros cos medios da sección oficial Panorama Galicia do 30UF e fíxose cunha historia de paixón e memoria. Aser Álvarez, director de O meu nome é Camba, compartiu os detalles dun documental que naceu dunha obsesión: recuperar a figura de Julio Camba, o xornalista máis popular e mellor pagado da súa época, hoxe case esquecido. Entón, o documental eu fun gravando cousas en diferentes lugares sobre Julio Camba, que era o xornalista pois mellor pagado, máis prestixioso, máis popular, e curiosamente hoxe é un gran esquecido, non? Salvo entre a xente que nos dedicamos a isto do xornalismo. O documental transcorre ao longo do derradeiro baño que Julio Camba se pega na habitación do Hotel Palace onde el pasou os 13 derradeiros anos da súa vida, casi nunha especie de exilio interior nese lugar. Non? Ese era un ritual que el facía todos os días e xogamos un pouco ca idea desa nebulosa, da borrosidade da memoria a través desa viaxe que vamos facendo, descubrindo pois diferentes facetas de Julio Camba, que era un home que o que non quería era ser nada,